Boa tarde, señor conselleiro. Fai 20 anos morría nun accidente laboral, o que sin ser o meu irmán era o meu irmán, Víctor. E aquel día eu comprendín a necesidade da implicación política, da implicación sindical, para que nunca máis un traballador deixara a súa vida nun posto de traballo simplemente porque alguén pretendía forrar os seus cartos. 20 anos despois, temos que lamentar que neste primeiro trimestre do ano 2016 se teñen incrementado os accidentes graves e mortais en Galicia un 47,5%. Nos tres primeiros meses deste ano morreron en Galicia 11 traballadores ou traballadoras nos seus postos de traballo. Un morto cada semana, 4 cada día no conxunto do Estado. Eso nos momentos en que menos horas traballadas se fan non só en Galicia, sino no conxunto do Estado. O respecto do 2009, un 25% menos de horas traballadas. Se traballa menos tempo, pero se morre máis xente nos postos de traballo. Nós entendemos que ten que ver coa prioridade, coa desigualdade, coa injusticia laboral, coa presión coa que se defai aos traballadores para que acepten calquera condición laboral, pero, sobre todo, coa relaxación no control das medidas de seguridade e saúde nos postos de traballo. A seguridade e saúde costa cartos e nestes momentos, coa excusa da crisis, o que se está facendo é deixar de utilizar esas medidas de seguridade e saúde no traballo. Como se entende que a día de hoxe continúan crecendo dunha forma moi importante os accidentes laborais? No 2015, un 2% respecto ao 2014, xustamente canto máis dificultades hai para traballar. Nesta coyuntura, nesta realidade social, nos lle preguntamos, baixo a súa responsabilidade, que medidas está a adoptar o Goberno da Xunta de Galicia para evitar esta sangría? Esta sangría absolutamente inaceptable nunha sociedade que deberá de ser xusta e que deberá de controlar o que nos damos en chamar moitas veces terrorismo patronal. Como van a facer vostedes para controlar, por exemplo, esa sangría nun sector tan importante como a pesca que acumula a mitade dos accidentes mortais no conxunto do país? Pero, sobre todo, como é posible que ante este incremento tan importante non haya ninguna medida concreta que vostedes teñen adoptado para mellorar esta situación? Nosotros creemos que non basta só con aplicar a lei de prevención de riscos nos postos de traballo. Temos, ademais, que implementar medidas para que esa lei se implemente dunha forma concreta e aqueles que non cumplan non só reciban sancións administrativas, porque en moitos casos, e así se está explicando a moitos empresarios, é máis barato pagar o accidente que solventar con medidas aquelas cuestións que poden provocar o accidente. E, por tanto, nos queremos tamén medidas penais. Así como se persigue os traballadores, debería de perseguirse aqueles empresarios que son capaces de enviar medidas de seguridade e saúde nos seus postos de traballo simplemente para forrar cartas. Por tanto, a súa pregunta é concreta. Que están a facer vostedes para evitar esta sangría e que medidas van a implementar o Partido Popular dentro do Goberno para evitar esta absoluta lacra nos postos de traballo deste país? Máis nada, moitas gracias, señor Fajardo.